Moi bo día, miña querida xenteña de polo mundo adiante. Hoxe veñemos falar desta planta, que, aínda que parece rara, extraña e moderna, é unha planta prehistórica e que nos vai a axudar nas nosas hortas cos problemas que non vemos, os hongos. Para min, as plagas máis preocupantes que podo ter na miña horta, que poidades ter nas vosas hortas, son aquelas que non se poden ver, que cando as aprecias xa están instaladas na túa planta, que son os hongos, as bacterias e os virus. Cando te queres dar conta, a planta xa está infectada, é difícil de tratar, pero temos maneiras naturales de evitala e de intentar tratala cando o ataque fúngico non é aínda moi potente. Porque, ollo, se unha planta está moi infectada, non hai tratamento nin químico nin ecológico que poda con ela. Así que a mellor maneira é previr. É unha planta que está considerada como un fósil viviente. Esta planta xa estaba antes e durante a época dos dinosaurios, o sea, que xa estaba aquí, no Jurásico. Por todo o hemisferio norte do planeta encontráronse yacimientos nos que aparecían fósiles xa desta planta. Todo Norteamérica, Europa, Rusia, China, é unha superviviente. E está aquí para axudarnos nas nosas hortas, porque a súa composición é axeitada e adecuada para tratar todo tipo de hongos, bueno, casi todo tipo de hongos, virus e bacterias, sempre e cando o collamos a tempo. A min costoume moitísimo traela para a miña horta, porque non é que sea moi fácil de plantar, e tampouco non é moi fácil de encontrar. Pero, bueno, agora teño aquí instalada totalmente, e a verdade é que se expande con moita facilidade. Si tendes a suerte de encontrar a planta, que non a hai tan facilmente a vender, tendera que poñer en un sitio onde non vos importe que se expanda un pouco. Pero, bueno, que tampouco non pasa nada, quero dicir, a mí non me importa nada porque é moi fácil de controlar. É unha planta que non é para nada dura porque é vascular e ten como hueco polo medio. E se non a podedes plantar non pasa nada porque hai preparados xa feitos, líquidos, a vender. E se queredes facer os preparados vós mismas, eu vou vos enseñar como facelos, podedes comprar a planta seca, porque agora eu teño que apañar. Vouna apañar, vouna secar e despois fareivos un par de vídeos porque hai diferentes maneiras de extraer os seus principios activos e unha delas é fermentando e outra delas é decosendo. E ambas as dúas son indispensables na horta, non é que fagamos unha con unha xa nos chega, temos que facer as dúas e despois xa vos explicarei por qué. Non ten semillas, nin ten flores, o sea, a súa maneira de expandirse é parecida aos fieitos, aos fentos, por esporas. É moi curioso porque a parte que é fértil, o sea, a parte que vai a salir para botar as esporas no chan e polinizar esta parte, sale a principios da primavera. E son como se foran unhas pequeniñas setas que son castañas, non de máis de 10 centímetros ou 15 de altura, e iso que fai é botar as esporas. Esa é a parte fértil, esa é a parte que non nos interesa para os coidados da nosa horta. Que son estes pitoquiños daqui que se reproduce como por esporas, vedes canto polen bota? Bueno, pois reprodúcese así, e esta é a parte fértil que nace agora e despois a desaparece. A parte que nos interesa é esta que teño agora aquí, a que vou a apañar, que é a parte infértil, solo sale para facer a fotosíntesis. E esténdese por rizoma e polinízase a través das esporas que bota a parte fértil que sale a principios da primavera. Esta parte sale agora sobre o mes de junio, julio, e haina que recoller, porque despois empeza a ir a menos, degradase, entra en senescencia e queda a planta sin as cualidades que ten que ter. O sea, que temos que esperar a que estea no seu punto máis álgido, que é agora, que é cando está
fermosísima, e haina que recoller para tela para todo o ano, para tela seca, para poder usar todo o ano. É unha planta que ademais é medicinal. O nombre dela, o nombre científico é Equisetum arbense. E este é o tipo de planta que nos van a vender na farmacia se necesitamos un tratamento diurético. Esta ten moitas propiedades para nós e tamén ten para a horta. Equisetum arbense. Un dos seus componentes principales é o sílice, ou sea, está presente en forma de ácido sicílico. E isto que vai a facer é reforzar as paredes celulares das plantas cando o aplicamos e dificulta totalmente a expansión e o anclaje dos hongos nas plantas. Por iso o fai especialmente tan bo. A súa carga de sílice é a máis grande que existe na naturaleza. O sea que esta planta é a reina antifúngica natural, por excelencia. Tamén contén flavonoides, que son como uns... Como se di? Tamén ten flavonoides, que son como uns antioxidantes que teñen un poder antifúngido. Antifúngido. Tamén contén flavonoides, que son uns antioxidantes que teñen un poder antifúngico e antibacteriano moi interesante que nos sigue axudando para a nosa horta. Ácidos fenólicos, que o que fan é impedir que os micelios dos hongos sean capaces a reproducirse e a anclarse á planta. E por iso a sigue facendo unha cousa superinteresante para tratar os nosos hongos na horta. Logo tamén ten saponinas, que a parte de impedir que os hongos sean capaces a anclarse ben ás nosas plantas, o que fai é que o produto final, como ten saponinas, as saponinas son como uns compuestos xabonosos, que o que fan é que se agarren mellor á planta e que non teñamos que botarlle ao compuesto unha vez que o teñamos feito nada máis, o sea que é completísimo. Tamén conteñen taninos, algo parecido ao que ten tamén o viño tinto, que o que fan é desecar os micelios dos hongos e por iso é capaz a frenar un ataque de hongos que acaba de empezar, que se é un ataque leve, pero tamén, o sea, nos vale como preventivo, é un pouco como curativo, se o collemos a tempo. Logo despois tamén ten sales minerales como potasio, calcio, magnesio, e o potasio que vai a facer é axudar a reforzar as paredes celulares das nosas plantas para que poda loitar ela mesma contra os hongos. O sea, que o que vai a facer é axudarlle a inmunizar as nosas plantas de ataques de hongos, de virus e de bacterias. O seu composto principal é o sílice, por suposto, porque é a planta que máis contén, pero o que a fai realmente especial é a combinación de todas as cousas que ten. Non temos que facer nada máis porque xa está completo en esta planta. Eu hoxe neste vídeo vou a recollela e vou vos enseñar como guardala para secala para ter para todo o ano. E logo despois, a continuación, cando estea seca, vou vos enseñar como fermentala, que se pode fermentar en seco ou así en verde, e como facer unha decocción. O sílice, o sea, o silicio, o ácido sicílico que está presente en esta planta, non é soluble en agua totalmente, o sea que non é moi bo de extraer solo con agua, e menos en unha agua ácida como temos aquí en Galicia. Habería que ao mellor alcalinizala un pouquiño con un pouco de bicarbonato. Pero, por exemplo, para extraela mellor é mellor usar unha decocción, porque se facemos unha decocción lenta rompen mellor as fibras das células e máis facilmente que o sílice pase máis á agua. Cando facemos un fermento, ao mellor non obtemos tanto sílice como queremos para tratar hongos, pero o que vamos a conseguir con un fermento desto, ao mellor non é tanto sílice, pero sí que vamos a conseguir extraer os outros todos os seus principios, e un pouquiño de sílice tamén, para reforzar a planta. Entón, o fermento valeríanos máis como un protector total e a decocción valeríanos máis como para, si vemos que hai algún problema de hongos, se o empezamos a ver para frenalo, paralo e eliminalo, ou, por exemplo, cando empezan a vir as épocas de chuvia, que é como máis propenso a que as plantas nos collan hongos, entón aí é máis eficiente a decocción. De todos os xeitos, cando usamos produtos naturales feitos por nós na nosa horta, temos que pensar que nós non temos un laboratorio, non sabemos xusto exactamente cando a planta está nas condicións óptimas, ideales, perfectas, bueno, máis ou menos
si que o sei, cando queres recoller unha planta para usar para facer algún tipo de tintura ou de tratamento ou que sexa, hai que esperar a que a planta estea madura de todo, sin que chegue a empezar a súa degradación, a que non entre en senescencia. O seu punto álgido está ahora mismo, a finales de junio ou primeiros de julio, dependendo de onde sexa a zona. Entón, como nós na nosa casa non temos un laboratorio no que vamos a poder investigar en que momento está, canta composición ten, como está, todo, a nosa agua vai a ser diferente se é aquí, que se é máis no interior, que se é máis no sur de España, que se é máis no norte do planeta ou máis no sur, van a ser aguas diferentes e a maneira de extraer os principios activos desta planta van a ser tamén diferentes por culpa da acidez, do pH. Ao mellor estaría mellor que fora un pouquiño, o pH un pouquiño máis alto ou que fora neutro. E aquí no norte de España, na franja cantábrica, en Galicia, por naturaleza, a nosa agua é un pouquiño máis ácida, porque vivimos en un entorno ácido, con unha terra ácida, con unhas pedras que son ácidas e acidifican pouco a pouco todo o noso entorno. Esta planta está da maravilla porque é unha planta que tende a ser ácida, pero para extraerlle os principios estaría ben que o pH estuvera un pouquiño máis alto, o sea, que tornara un pouquiño para o pH máis básico. O auténtico Equisetum arbense, cando empeza a salir, ten este aspecto, parece como unha lanza, e despois vai a coller o aspecto como se fora un pequeno abeto, e así sabemos que é o auténtico. Despois xa, cando é grande, ten este aspecto. Este tipo de planta non suele medrar moito máis de entre 30, 50 ou 70 centímetros, máis ou menos, quero dicir, non é unha planta demasiado grande. E o seu estado óptimo de madurez é cando a planta está esplendorosa, verde clariña, totalmente aberta en esta parte, e como vedes ten como partes en seccións, non? Así, por aquí, bueno. Pois empeza a madurar pola parte de abaixo. Isto ponse como oscuro, porque cando está aínda verde, o sea, cando aínda está inmaduro, isto está de color verde, verde clariño. É unha planta que é hueca por dentro. Mirade, é super fácil de identificar tamén por isto. Ten como se fora unha doble caña e é hueca por dentro. Cando queiramos recoller calquera tipo de planta, non estou falando xa solo do Equisetum arbense, da cola de cabalo, para recoller, para jardar, para secala e para poder ter para tratamientos para todo o ano, hasta o ano que ven. Senón que cando recollamos calquera planta que queiramos como preservar e jardar, témola que recoller ao mediodía. Refiérome ao mediodía porque polas mañán cedo pode haber humedad e a planta é mellor que seque en por ela na raíz, o sea, na planta. E despois é nos moito máis fácil de secar sin que nos colla mos, hongos, é máis fácil de secar. Entón hai que esperar a que estea seca de todo e recollela con sol, con caloriño, é a mellor maneira de recollela. Eu agora vou na apañar e invito-vos a quedarvos, invitábavos a traballar tamén, pero xa sei que non vai vir ninguén, todos dicides, avisaras que te iba a axudar, pero ao final eu xa sei que non viña ninguén, porque aquí fai un calorazo, eu sei que se está mellor de paseo, ou na playa, ou así. Así que non vou esperar por quen non ven, e vou na recoller eu sola. Acabo de encontrar un exemplo clarísimo de cando está para apañar. Mirade, esta, aínda que sea pequena, o tamaño só indica que non lle dou ben o sol ou que o terreno no que estaba non medrou ben. Non temos que esperar a que teña o tamaño que vos dixen, de 30, 40, 50, 60 centímetros, non. O que hai que mirar é pola parte de abaixo, porque mirade esta, que bonita está, e esta, por exemplo, pola parte de arriba, cada sección de pau, vese como que está ainda un pouquiño verde, pero ten cachiños negros. Vámoslo a limpar. Así vese mellor. Fijadesvos que ten como cachiños verdes e cachiños negros. Antes de que este o cañoto todo negro, xa debemos de coller. O sea que eu estou na época ideal para recollela. Si fora para jardar, para nós, para tomar como tratamiento
diurético, para hinchazón de pernas, vale para moitas máis cousas, gardaríamoslle solo esta parte, o sea, collendo así e arrancando, gardaríamos esta parte. Pero para os preparados valenos toda, o sea, para facer para os preparados antifúngicos da nosa horta, valenos completa. E xa sin máis, vamos a empezar a traballar, porque senón vaise mo día e non me dá tempo a apañala toda, que teño moitísima, Vamos alá. Unha cousa que me acaba de acordar agora. Moita xente ás veces pregúntame onde podo conseguila, non, para plantala na miña horta. E realmente non o sei, porque non é unha planta que se venda nos viveiros. Era unha planta que antiguamente, sobre todo na costa norte toda de Europa, na parte norte, que había por todos os lados, pero sacámola de indiante, cambiámola por semento e cousas así. Entón a planta cada vez vese menos e non a venden nos viveiros, a que che venden é o outro tipo de Quisetum que non vale. Entón, para axudarlle a esta xente, estuve buscando a través de compras online se encontraba plantas para poder mandarlle o enlace ou axudarlle a encontrala. E encontrín así de anuncios que vendían sementes de Quisetum arvense. Eu non sei que é o que vos queren vender vendendo sementes, pero o Quisetum non ten sementes porque non ten flores e non ten sementes, reprodúcese por esporas, expándese por rizomas e reprodúcese por esporas, como se reproducen os fentos, non teñen semillas. Entón, se vos queren vender semillas, que por certo venden as caras, eu non sei que vos van a vender, vendemos algo que non vai a nacer, por suposto. Así que non callades nesa trampa, non existen semillas, sementes de Quisetum, porque non as ten. Outra cousa que me acaba de acordar, se algún día a encontrades por aí de maneira silvestre e queredes levar un cachiño para tela máis á man ou para levala para a vosa horta, o máis importante é que collades un cachiño de rizoma, o sea, de raíz. Dá igual que levedes planta ou que non, porque vos vai a morrer, non vai a sobrevivir. E posiblemente no primeiro ano non vos dea tampouco, que vos vai a dar a partir do segundo ou do terceiro ano, vos empece a aparecer por ali. O importante é levar un cachiño de raíz, un cachiño así, como unha palma dunha man, con raíces. E outra cousa, hai outros tipos de Quisetum, que non son arvense, que non son estes, que o seu tallo, vos mirade o ancho que ten este tallo. Esta é unha planta adulta totalmente formada. Este tallo non é máis ancho que, non sei como dixilo, que un bolígrafo, por exemplo. Este é o ancho. Porque depois hai outro tipo de Quisetum que o tallo este teno gordo como, non sei, como unha salchicha ou máis gordo aínda. Ese non é Quisetum arvense, pódese parecer un pouco, pero non o é. Vos tendes que buscar este que teña o tallo finiño, como se fora un lápis de escribir, un bolígrafo ou así. Dato importante, me vai acordando así, mentras estou aquí traballando, que por certo, estou a sudar. Onde está a xente que vai vir a axudarme a traballar? Non o vexo. Podedela usar tanto en verde como en seca. O que pasa é que cando unha planta seca, evapóraselle moita agua. Casi o 80% da agua que contén unha planta verde deshidrátase e queda sin ela cando está seca. Así que o único que temos que facer é axustar a cantidad de erva, neste caso de cola de cabalo, pero podía ser con calquera outra erva, e axustala a cantidad de agua. Si é, por exemplo, erva así, verde, que acabo de recoller, isto ten moitísimo peso, porque contén aínda agua. Entón, para facer, por exemplo, un purín, teríamos que optar pola opción 1:10, o sea, 1 kilo de planta, 10 litros de agua. Ou facer menos, botándolle menos de cada cantidad. Pero, por exemplo, para facer un purín, pero con ela seca, teríamos xa que tirar a 100 ou 150 gramos por cada 10 litros, porque seca pesa menos, ten casi
todos os nutrientes, porque cando se evapora a auga tamén se lle evapora un pouquiño do que contén, pero hai na que adaptar. Cando é erva seca, teñen que ser polo menos un 80% menos en peso que se a usamos así fresca. Agora, para poñela a secar, fai nos falta que non lle dé ao sol, nunca, en ningún momento, porque o sol queima as plantas. Dadevos conta que as plantas, cando as collemos verdes, casi o 90% é agua. Entón, vaise a evaporar para obtermos unha planta seca. Cando se está evaporando, nós non vemos, pero hai un vapor de agua continuo en riba da planta que se está desprendendo por culpa da deshidratación. Deshidrátase soltando vapor de agua. Se nesa agua que nós non vemos lle inciden directamente os rayos do sol, o que van a facer é como unha especie de lupa e van a queimar directamente a planta. Unha planta queimada non é precisamente o que estamos buscando, porque estamos buscando que seque da maneira máis natural posible e sin sofocos, sin apuros, sin queimaduras, sin presa. De todos os xeitos, as plantas que son aromáticas ou este tipo de planta seca rapidísimo, en 2 días todo máis, sin que lle dé ao sol, en un sitio ben estendidas e que estea ben aireado, en 2 días está seca ben, e en 3 días estaría xa para jardar. Alá, xa lle teño o altar listo. E eu sempre que seco plantas olorosas, sea para jardar, para facer aceites, ou para facer infusións, ou para facer preparados para a miña horta, sempre o seco igual. Nada de sol directo, donde lle dea moito aire, e sempre lle poño por debaixo un paño blanco de algodón, para que absorba a pouca agua que está salindo, que a absorba tamén, que non lle quede na planta e nos vai a facer despois como hongos, bafo e un cheiro malo como a planta mal seca, non? Entón, sempre, un trapiño por abaixo. Vale unha toalla ou unha sábana que teñades bella ou calquera cousa que lle faja de material de absorción da agua que vai a soltar. Parece que puse unha mesa para vir para comer. Tamén podedes pensar que isto se podía amarrar todos así xuntos e secalo colgado. Non é a forma que máis me guste a min, o sea, que eu non a uso para secar ningunha planta, porque cando facemos isto, e só teño aquí na man 3, imaginadevos que teño un puñado así de planta. Se eu apreto isto aquí para colgalo e para que me seque colgado, este cacho que está aquí tan apretado que ten tantas ramas no medio apretadas non vai a secar ben. Non o vas a saber hasta que vai a escoller o ramo que xa está seco e resulta que aquí cheira como a mous, porque colleu hongos, secou aí con un bafo e criou hongos. Entonces, para min é moito máis fácil facelo así, e ao mellor, pois dentro de 7 ou 8 horas veño e doulle unha volta, que non me costa traballo ningún facer así e darlle a volta, e así ves o que vai secando perfectamente. O sea, é moito máis cómodo e máis rápido de secala así que secala colgada. Para min, é unha opinión. O sea, non teño... Espera a ver se me acordo como se di. Non teño... Como se di? Dixe así. Non teño pruebas, pero tampouco teño dudas que esta é a mellor maneira de secar as ervas. Todas, calquera, dame igual. Esta cola de cabalo, bueno, xa vos dixen que é para facer tratamientos para a horta, para finales de verán, agora para cando empece a vir o otoño, e tamén para jardar po ano que ven, para ter pa a primavera, porque na primavera esta planta non existe aínda, só está, como vos dixen, a parte que é fértil, que son nada, unhas cousiñas así que só salen para botar as esporas, para poder polinizar esta parte, para que sala despois. Entón, se fora para tomar eu en infusións, para jardarla para infusións, desde logo na poñería aquí fora a intemperie e jardaría na casa, o sea, o proceso de secado sería o mismo, só que en vez de jardar así toda a planta,
sacaríalle solo esta parte, e esta parte sería a que eu secaría na casa, non así a intemperie que lle veñan cajar aí moscas ou así. Secaría da mesma maneira, con un pañiño de algodón por debaixo, en 3 ou 4 días xa estaría para envasar. Este primeiro vídeo sobre Equisetum era para darvos a conocer a planta. Agora dademe uns diñas e vou a facervos un vídeo de como facelo ca planta verde un fermento, como facelo ca planta seca, que vou para demostrarvos que fermenta igual, e despois vou vos a facer unha decocción para que vexades, o sea, van a ser 2 vídeos máis. De todos os xeitos, cando queirades encontrar un vídeo meu, ides á lupa buscadora de YouTube, puñedesvos en YouTube, colledes aí a lupa buscadora, e na lupa poñedes Nusca, seguido do que queredes encontrar. Por exemplo, Nusca, cola de cabalo. E xa vos van a aparecer os vídeos que teño sobre cola de cabalo. Como se queredes tamén buscar como fago a empanada, pois poñedes na lupa Nusca, empanada. E xa vos enseña os 2 vídeos que teño de empanada. Hasta agora que teño unha de millo e outra de trigo. Así que, agora que xa sabedes como buscar en YouTube, non vos perdades ningún dos seguintes vídeos. E xa sería todo, por hoxe nada máis. Así que hasta o seguinte vídeo para vos enseñar como usar esta planta na nosa horta. Coidadevos, portadevos ben e sede moi felices.